Ola, boas noites a todos. Hoxe mércores 23 de agosto do ano 2000 comenzamos unha nova andadura dentro da renovada Radio do Valmiñor. Sen lugar a dúbidas, dende hai algún tempo as maneiras de facer cultura no Miñor están cambiando. Este cambio, aínda que lento, non podía ser dos xeitos a que durante moitos anos esta foi unha palabra casi esquecida no Miñor. A Rede do Miñor ábrese agora como un espacio plural no que todos nós, os veciños do Valmiñor, podémonos deixar escoitar, e isto é o que pretendemos facer neste novo programa que hoxe comeza. A nosa intención é estar con todos vostedes os mércores dende as 10 ás 11 da noite e compartir todo aquilo que faga referencia á cultura e o diálogo entre as entes do Valmiñor. Estamos, polo tanto, ante un foro no que 3 membros do recén creado Instituto de Estudios Milloranos conversarán dunha maneira distendida con unha ou varias persoas que sintan o Valmiñor, que o sintan dende todos os puntos de vista, e sempre utilizando unha columna vertebral que será a columna da cultura. Unha cultura que, dende logo, non pretendemos que sexa erudita nin pechada a círculos de intelectuais que, polas súas características, vivan ao marxen da sociedade. Moi polo contrario, queremos un achegamento do programa a todo aquel que sintonice con nos. Por diálogos do Miñor, por o programa de diálogos no Miñor, gostaríanos que pasaran desde xentes importantes que viven no Val en todos os sentidos, a representantes das asociacións culturais, de deportivas, empresariais, pasando por pintores, artistas, escultores, periodistas e, por suposto, sen esquecer tampouco aqueles outros persoas máis anónimas que co seu traballo diario fan e crean a riqueza que hoxe produce o Valmiñor. Para non facer tampouco hoxe unha introdución demasiado longa e aburrida, recordemos que esta é a primeira emisión do programa, presentarei aqueles que vos imos acompañar ao longo das próximas semanas. A miña dereita está Lino, que, como xa dixen, é membro do Instituto de Estudios Milloranos e veciño de San Cibrán, e a miña esquerda está Carlos Méisome, que tamén é membro do Instituto de Estudios Milloranos e veciño de Chaín. Eu son Juan Antonio González e son da Ramallosa. Antes de comenzar co noso invitado de hoxe, creemos necesario facer unha pequena introducción do que é o que pretendemos facer desde o Instituto de Estudios Milloranos. E mellor que Carlos Méisome, que é o director do Instituto, para que nos faga unha breve introducción. Bueno, boa noite e como xeito de presentación deste programa, como decía Juan hai uns momentos, brevemente era bo contarvos que é o que pretendemos mellor coa creación do Instituto de Estudios Milloranos. Hai aproximadamente uns 9 meses, a finais de outubro pasado, un grupo de xente do Valmiñor reunímonos, xa levábamos tempo falando de poñer en marcha algunha actividade de carácter cultural e desas reunións foi de onde saiu a idea de crear un Instituto de Estudios e de aí a denominación de Instituto de Estudios Milloranos. Ben, os obxectivos basicamente son fomentar todo aquilo que sea unha actividade cultural de carácter investigador, por un lado, é dicir, pretendemos que o Instituto sea tamén un centro de investigación, pero por outro lado tamén que sea unha forma de divulgar a cultura e moi especialmente a rica historia, a arquitectura, o patrimonio cultural, lingüístico
etc. do Valmiñor. Por lo tanto, sobre estes dous piares queremos que funcione o Instituto, o estudio en máis profundidade e a divulgación. Neste sentido, estamos promovendo unha serie de actividades das cales, ou entre as cales, a primeira delas, e creemos que quedou moi lograda, foi a exposición de fotografía o Valmiñor nos albores do século, que estuvo neste mesmo edificio, aberta durante os últimos días de xuño e durante gran parte do mes de agosto. A exposición irá despois a Gondomar a partir do 15 de setembro e esta foi a primeira das actividades que pretendemos dar lugar a unha serie de actividades que están preparándose en marcha, algunhas delas máis avanzadas, outras máis atrasadas, pero que nos próximos anos esperemos que den lugar a unha dinamización da vida cultural do Valmiñor. O Instituto ten uns estatutos que son polos que se rexen, non vamos a hoxe falar deles, pero está legalizada, por lo tanto, ante a Consellería de Xustiza, ten os seus estatutos, está aprobado o seu funcionamento e é un instituto fundamentalmente aberto a todas as persoas que queiran, que pretendan ou que desexen traballar nos distintos ámbitos da cultura no Valmiñor e que estén dispostos a aportar a súa creatividade, o seu esforzo, o seu traballo, a súa dedicación. Dunha forma pluridisciplinar, pretendemos que colla todos os distintos aspectos da cultura e que este basicamente en servicio ou a servicio da sociedade miñorana e non, obviamente, limitado por ningún carácter ideolóxico de ninguna caste, sino aberto a todo o mundo. E como este programa é exclusivamente ou fundamentalmente un momento de charla sobre aspectos culturales, como presentaba Juan, pois non falamos hoxe máis xa do Instituto, que xa chegou bastante, e entramos xa no debate.
xa dixemos na introdución, quizás un pouco pesada para o primeiro día, en principio o programa todos que vamos a facer a partir de agora todos os mércores vai consistir en que tanto Lino como Carlos como eu pois vamos a falar con algunha persona que consideremos especialmente destacada no Valmillor en algún que outro sentido. Hoxe contamos entre nós con un rapaz novo, porque ten solo 35 anos, que é natural de Bayona, licenciado en Historia, empresario, potenciador da cultura e idioma galego, non só na súa vida e na súa vida diaria, sino tamén na súa empresa. Pero sobre todo é un veciño, é un amigo de Bayona que está facendo un tremendo esforzo porque a economía do Valmiñor continúe ou siga crecendo. Sobre todo está combinando de unha maneira verdadeiramente sorprendente o que é a cultura e a empresa, de tal maneira sorprendente que a súa empresa en principio dá a sensación, por lo menos desde fora, que vai para arriba e sempre unida a unha cultura galega que non esquece nunca. Está con nós Xosé Lois Villar, ou Vilar, boas noites, Xosé Lois. Boas noites. Pois nada, un pouco que queremos empezar falando do que significa para ti Bayona como teu lugar de nacimiento.